do meu povo está en xogo. Compre que saque forzas de fraqueza, elimine ese monstro a calquera prezo. Por Vexeta e por todos os que morreron. Por Son Goanda, Chi-Chi, os habitantes da Terra e o futuro de Namek. Eu non me vou render. É a miña derradeira posibilidade, non a vou deixar escapar. Non esquecín a promesa que lle fixen a Vexeta e son un home de palabra. Non me queda máis ca unha saída, utilizar a técnica de Kaido. Con menos do 50% non, se fago un Kaioken multiplicado por 20 teño posibilidades. Teño que dar todo a demostrarlle a este tipo que non se xoga comigo nin cos meus amigos.